Silencio, por favor. Réplica la señora. Señor Gallego, tenga palabra señora Díaz. Señora Díaz. Señor Feijóo, eu intento respetalo, pero xa vexo que como todas as súas informacións señan como as que tendo o Concello de Ferrol e que así estamos neste país, non se entera de nada. Por moito que mire, que minta, señor Feijóo, insisto, como aquelo de Goebbels, non se vai convertir en verdade, señor Feijóo. Mire, señor Feijóo, o informe da sanidade pública, esa que é marxista-leninista, revolucionaria, ten aquí unos cuadriños moi interesantes nos que destacan a Galicia como a terceira comunidade autónoma de todo o Estado na que leva o ranking na privatización. Por certo, este informe, que debería ser riguroso e manexar con, bueno, certa veracidade, tamén sinala que somos a primeira comunidade autónoma que máis recortou este ano. Este ano, e a que máis recortou no conxunto de tempo dende o ano 2009 que vostede chegou. Tamén o asevera o CES este dato, señor Feijóo. Exactamente vostede temos no noso orzamento 359 millóns menos de euros. E temos tamén, señor Feijóo, nese exigo orzamento a metade, 1.624 millóns de euros van a sanidade privada. A esto, señor Feijóo, negocios. A estes negocios, señor Feijóo. E temos unha sanidade privada pola que pagamos servicios como en Povisa, tendo a lista máis de espera máis elevada todavía que na pública, señor Feijóo. Pero mire, señor Feijóo, vostede minte. Hoxe mesmo, varios medios de comunicación nos están dicindo, e un medio de comunicación ben coñecido, La Voz de Galicia, di hoxe, noticia de hoxe, cancélanse 4 cirurxías hoxe por falta de material sin esterilizar. Tamén nos pasaban aquí os compañeros, falta de persoal leva o Cunqueiro a desviar os trasplantes de médula a Santiago. Señor Feijóo, de que nos fala? ¿De qué nos fala? ¿Están mentindo os medios de comunicación? Está facendo negocio, pagando un canon por un servicio inadecuado. E, por certo, señor Feijóo, vamos a ter coñecemento desas probas de Aspergillus na que vostede é un experto dende eses 20 anos que leva privatizando a sanidade algún día. Esas probas que denuncian os facultativos que foron secuestradas, señor Feijóo. Espero, señor Feijóo, que deixe de falsear os datos dos informes da sanidade pública. E cando fale de cousas, estea ben informado. Ferrol é a única cidade de Galicia que non ten privatizados os aparcadoiros, señor Feijóo. Vaya a estudiar un poquito. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Tenga palabra, tenga palabra. Silencio, por favor. Tenga palabra, presidenta. Señoría, parece ser que nos parkings de Ferrol non cobran. Cando levamos o coche e aparcamos na Plaza de España, vostede paga a factura aos ferrolás e aos galegos. É que os parques públicos concesionados en Ferrol non lles cobran a todos os ciudadanos, señoría. Por favor, sexa vostede seria. Nada me dixo do sillón, señoría. Si lle digo, señoría, que ese caso do que vostede me fala, pois parece ser que efectivamente unha paciente ou un familiar dun paciente aparcou no parking de urxencias dese hospital. Non se deu conta e aparcou no parking de urxencias. E efectivamente aí non hai límite da tarifa que acabo de falar. Como aparcou por erro, se lle devolveu a totalidade do diñeiro. Señoría, por que volve a mentir a Cámara? Os sillóns, os parkings, a privatización. Deixe de mentir a Cámara, señoría, porque aquí non se pode decir todo o que aún lle ven na cabeza. Non se pode decir, señoría. Señoría, este hospital que estamos a pagar os galegos é tres veces máis grande, 190.000 metros cuadrados de superficie hospitalario, que Hospital Bello. Ten 567 habitacións, máis de o 100% que o Hospital Bello. Ten un 67% máis de consultas. Ten un 36 quirófanos máis amplos e completos. E nada máis e nada menos, vamos a realizar ali 45.000 intervencións cirúrxicas. Señoría, se multiplica por 2 a superficie de urxencias. Señoría, se incrementan os TACs, a resonancia nuclear magnética, as salas de parto, os postos de reanimación. Pero por que lle molesta que fagamos hospitales públicos en Galicia, señoría?
É que acaso non pode aceptar que o Partido Popular sexa o partido que máis hospitais públicos fixo na comunidade autónoma na súa historia, señoría? É que acaso non pode aceptar que levemos sete hospitais durante a crise económica, sete novos hospitais, hospital reformado? Señoría, na última sesión, dende a última sesión de control, fixemos dúas cousas. Primeiro, licitar a ampliación do Hospital da Mariña Lucense, que xa sei que a vostedes non lle interesa. E segundo, facer o traslado máis complexo que nunca se fixo en Galicia, abrindo 100% do Hospital Álvaro Cunqueiro. Señoría, felicite o Servizo Galego de Saúde, que está facendo un bo traballo. Mire, señoría, ese hospital do que vostede fala leva máis de 1000 altas de hospitalización dende o traslado. Ese hospital do que vostede fala leva máis de 50.000 consultas externas feitas. Remate, ese hospital do que lle fala é un orgullo dos que queremos na sanidade pública. E falando de Ferrol, señoría, pero por que nunca lle interesa a vostede a sanidade en Ferrol? Por que non lle interesa nunca a sanidade en Ferrol? Remate, señoría, presidente. A nós nos interesa a sanidade en Ferrol e haberá novedades no presuposto do ano 2016 para a sanidade en Ferrol. Moitas grazas, señoría.